Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de martes, día 2 do mes de decembro, na radio e na televisión municipal de Cerceda, onde llesimos a falar hoxe da programación do Nadal, todo o que hai previsto por parte do Concello. Tamén falaremos dos campamentos, do campamento de Nadal, que é o que xa se poden anotar para conciliar a vida familiar e laboral durante a época de vacacións. Falaremos do carriño solidario, o que xa poden participar. Tamén, hoxe, dentro das actividades que organiza o Concello, ímonos a deter nas clases de costura na Silva. Falaremos da exposición sobre o cantigueiro popular galego que se pode ver nesa exposición Xosé Neira Vilas. Falaremos de sábados de baile que haberán xa este sábado, día 6, día festivo, de renovación do DNI. Mañán será o día en que se poda renovar o DNI en Cerceda, e Sogama abrirá en xuño do ano que ven a súa primeira ou a pioneira planta de textil, da que falaremos. No tempo para mañán, de novo outra fronte, especialmente a partir da tarde traerá de novo chuvia intensa. Comezamos a crónica falándolles da programación do Nadal, que xa ten pechada o Concello de Cerceda e que comenzaba a pasada fin de semana con encendido das luces nos campos da feira de Cerceda e da Silva, donde, insistimos, poden ver aí no campo da feira de Cerceda, poden ver un poboado de Nadal feito por Ramona, por Anomar, tamén Esther Rey, que ten a empresa Esther Rey Eventos, fixeron ese poboado de Nadal no campo da feira de Cerceda, e un nacemento en Xebre que está exposto na casa consistorial. Despois do encendido das luces, recordar que o vindeiro acto será o xoves 18 de decembro, onde terá lugar a visita de Papá Noel a Cerceda, que estará, como xa é tradicional, visitando os máis pequeniños na escola infantil. Tamén estará no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva e no Colexio Cruce de Cerceda, e visitará os maiores no local social, ou mellor dito, no centro, en este caso no xeriátrico. Aí irá no centro de día e fogar residencial. Estará tamén ese xoves día 18, incluso visitará algúns locais comerciais. Eso será o xoves 18. O día seguinte, o venres día 19, haberá Maxia, a maxia de Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Eso será o venres 19 ás 6 da tarde no Auditorio Municipal. E a seguinte semana, o martes 23, hai música tradicional con a actuación de Tres Pesos, de cando a súa obra, o seu espectáculo de cando os animais cantaban. Eso será ás 6:30 no Auditorio o martes 23, a actuación de Tres Pesos. O domingo 28 hai de novo Maxia con Joshua Kenneth, Maxia ás 12:30 no Auditorio. E por último, a cabalgata de Reis será xa no mes de xaneiro, día 5, víspera de Reis, cabalgata e recepción de Reis Magos. O Concello de Cerceda tamén programou un campamento de Nadal, como ven facendo nos últimos anos, para a conciliación da vida familiar e laboral, e tamén para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo da época do Nadal. Este campamento comenzará o 22 de decembro e rematará o 7 de xaneiro. É de 9 da mañán a 2 da tarde, e vai a ser no Centro Cívico e no Pabellón Municipal en Cerceda e no Colexio Celso Emilio Ferreiro na Silva. Agas festivos, fins de semana, o resto dos días, de 9 da mañán a 2 da tarde. As inscripcións están abertas ata o próximo día 16 deste mes de decembro. Poden facela por rexistro, presencialmente na planta baixa do Concello de 9 a 2, ou pola sede electrónica a través da web municipal. Na web municipal, na que atoparán tamén o modelo de solicitude para poder facelo. O precio é de 50 euros por neno, nena, e 30 euros para un segundo irmán. Realizarán actividades lúdicas adaptadas ás diferentes idades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o teléfono de servicios sociais, o 981 68 50 36, teléfono de, en este caso, os encargados de organizalo.
Máis temas, falamos de outro tema tradicional na época do Nadal, como é a recollida de alimentos e de produtos de hixiene. O carriño solidario que volve a poñer o Concello por parte da Concellería de Benestar para recadar o máximo posible e así poder entregar a aquelas familias que o precisan, que por desgracia temos no noso Concello familias que sí o precisan. Dende onte ata o próximo luns, día 15 de Nadal, estarán a disposición dos veciños uns carriños solidarios nos establecementos de alimentación do Concello. Poden doar e depositar a súa aportación de produtos alimenticios non perecedoiros ou tamén produtos de aseo e de hixiene, tanto persoais como de fogar. Van destinados a persoas necesitadas do Concello e que serán distribuídas polos servicios sociais municipais. Dentro do repaso que facemos polas actividades que promove o Concello de Cerceda ao longo de toda a temporada, dende outubro ata maio principalmente, onde tivemos a oportunidade de estar cos máis pequeniños ou cos máis xóvenes no que era manualidades, hoxe nos imos con xente de todas as edades, cas clases de costura que se levan a cabo na Silva tamén os luns e os mércores de 3:30 a 5:30 na Escola Unitaria da Silva. Neste caso imos a escoitar a súa mestre de costura e propietaria das fadas, a Maribel, que falaba con nos, pero tamén algunhas das alumnas que ali estaban falaron con nos, a pesar de que nese día en concreto faltaban moitas por diferentes motivos. Imos con esa reportaxe. Levamos desde principio de curso en outubro, moi ben, todas con moito interés, unhas que saben pouco, outras máis, pero todas moi ben, con moito interés. Claro, al principio tens que... Empezamos de cero. Empezar de cero, pero hai xente que xa... Empezamos de cero, sobre todo o manejo das máquinas, para que collen confianza con elas, e despois os básicos da costura normal de sempre. Bueno, para os que non sabemos que é o que son os básicos de costura. Pois aprender a coller a agulla, dedal, ou as primeiras puntadas, hilvanar, sobrehilar, os tipos de costuras que hai a man, e as costuras a máquina, o manejo da máquina, va? A final de curso, alá para o mes de maio, pola túa experiencia, evidente, xa o sabrás, esta xente que consigue facer? Todo o que se propón, sí. A que xa sabe colle máis experiencia e a que non sabe as primeiras nocións e fai as súas primeiras prendas. Incluso algunha blusita, algún vestido, pantalóns, sí, calquer tipo de prenda. Vemos xente de todas as idades, vemos xente xoven, xente maior, todos se animan. Todos moi animados. Sí, uns porque lles gusta, por aproveitar estas horas e sacarlle produto, e outros pois por aprender. Todo é práctica, nada máis. Dificultad pois pode ser certas prendas, pois ou telas moi difíciles de confeccionar, pero dificultad en sí non ten ningunha, é a base de práctica e nada máis. A nivel material vemos que hai unhas máquinas, falaba fai un rato que había que teñen un mantenimiento, non, estas máquinas? Sí, pero de todas formas levan moitísimos anos, son unhas máquinas de aí, un taller que debiu haber aquí, levaban moitísimos anos paradas, e o ano pasado funcionaron bastante ben. Este ano puxémolas a punto e ben, moi ben, po tempo que teñen moi ben. Todos os sitios hai tantas máquinas para coser, sí, sí. É unha ventaja grande, ademais, sí. Cantas chegades a ser o día que máis tedes? O día que máis temos somos 15, sí, que moito. Pero bueno, entre planificar que unhas cosen a man, outras fan patróns e outras a máquina, ímolo levando. É 2 días a semana? 2 días a semana, lunes e miércoles. Está cerrado, non? Se alguén quere asumir... Sí, máis de 15 somos multitud, sí. Bueno, Josefa, por que se meteu en costura? Nada, porque me leva a idea, sempre tes que facer algún arreglo. Delle utilidade a isto, ademais? Claro, sí, sempre tes cousas que arreglar, polo menos aprender eso, arreglar. Na casa de vostede a carregar estas cousas? Sí, suelo ser eu, sí. Que tal? Está aprendendo cousas novas ou simplemente perfecciona o que xa sabía? No, eu saber non sabía nada. No. De cero? Sí. Nin coser un botón? Home, eso sí, a ver, eso sí. Outra cousa é saber facer unha peza de roupa, eu eso non sabía. E bueno, sempre aprendes a arreglar as cousas un pouco mellor. E o que aprendes sempre vai vir ben. E por que se animou, Lola, a vir? Pois animeime porque a mí gustan estes traballos. Xa na casa fai? Non, eu non sabía nada, eu non sabía facer nada de nada. Pois como me gusta aprender, pois estou aquí. Nunca é tarde, va aprender estas cousas e ademais que poden ser útiles, non? Tamén. É que son útiles, claro que sí. Sí, sí, eu por pasar o tempo non estou para aprender e para fazer que sea algo útil. Algo útil, nada máis. Aprendín algo a calcetar,
estou aprendendo a bordar, estou aprendendo a ganchillar. Bueno, pois quero pasar o tempo nestas cousiñas. Non quero estar na casa mirando para a televisión todo o día. Bueno, Julia, que é o que está facendo? Estou facendo unha camisa, intentando facer as mangas dunha camisa. Eso é moi complicado, non? Vostede xa sabía? Non. Parte de cero? De cero. Voulle preguntando a Maribel todo de tal, así que fago unha cousa, voulle a preguntar e... Pero parece que ter xeito tamén, non chega só Bueno, a saber. sí. Bueno, practicar, sí, claro. O manexo é o máis... A min o que me foi máis difícil foi o manexo da máquina. Sí, porque coser a man máis ou menos... Eu viña o ano pasado xa. Eu o ano pasado pois, fixen esta falda, e fixen cousas, e este ano pois, douseme pola camisa. Por que te animaches a isto? Porque eu comprei a máquina no COVID porque non tiña nada que facer. Si, esta é a miña máquina. E non tiña nin idea. E cando puxeron as clases no Concello xa o ano pasado xa me apuntei. Sí, o sea que xa non partes de cero, non? No, pero bueno, o que sabía aprender eu non estaba moi ben, entón a verdade é que nas clases moito mellor. Sí. Bueno, que é o que estás facendo? Pois estou facendo un bolso. O sea, xa te atreves a cousas complicadas, non? Bueno, a ver, complicadas. As miñas compañeiras que che din que non saben nada, cosen moi ben. Sí. Son moi modestas, sí. Ao final, facer un bolso, pois arreglar cousas, o sea, está moi ben, porque ao final é iso. Pois tanto, pois para facer un baixo dun pantalón, despois teño que arreglar un neceser, ou para cousas que ao final está moi ben comprar roupa, pero facela a ti tamén mola un montón. Ben, pois continuamos co informativo para falarlles de unha exposición sobre o cantigueiro popular galego. A exposición Cantemos todos a unha, o cantigueiro popular galego, se pode ver ata o próximo día 10 de decembro na Sá Xosé Neira Vilas da Biblioteca Municipal de Cerceda. Cantemos todos a unha, o cantigueiro popular galego, é unha exposición que chega ao noso Concello cedida pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude a través da Secretaría Xeral de Lingua e da Dirección Xeral de Cultura da Xunta de Galicia. A mostra forma parte da programación institucional das Letras Galegas 2025 e rende, como xa saben, unha sentida homenaxe á poesía popular oral e ás nosas cantareiras, e entre elas as nosas cantareiras, dúas de Cerceda, Adolfina e Rosa Casas Rama. A exposición poderá visitarse en horario de tarde, de luns a venres de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12. Esta fin de semana, este sábado que ven, hai sábados de baile. En concreto, o día 6, o sábado que ven, día 6, haberá unha nova edición de sábados de baile donde estará o dúo Aires de Roña e que será os encargados de poñer a música. Todos aqueles que queiran, ademais, poden disfrutar do baile e da diversión. O horario é, lembren, de 7 da tarde a 10 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho este sábado que ven, día 6 de decembro, sábados de baile. Falamos agora da renovación do DNI, porque mañán mércores é cando se ten que renovar o DNI en Cerceda. Se deron citas para renovar o DNI en Cerceda. Mañán, mércores día 3 de decembro, unha unidade móvil da Policía Nacional estarán aquí en Cerceda para renovar o DNI o pasaporte a todos aqueles que xa pediron cita. Falamos da Sociedade Galega do Medio Ambiente, que ten a súa sede no noso Concello, Sogama, que vai abrir en xuño do ano que ven, a súa pioneira planta textil. Sogama pretende ter esta nova planta de clasificación de residuos textiles, a primeira de carácter público que hai en toda España e que se está levantando no complexo que temos en Cerceda. A inversión para a súa construción ronda os 25 millóns de euros, dos que 10 procederon de fondos europeos Next Generation. Está previsto que a instalación este operativa en xuño do próximo ano e dende Sogama pretenden que sexa unha peza clave na transición de Galicia cara ao modelo de desenrolo definido pola economía circular. A planta, que ocupará unha superficie de 8.000 metros cadrados, terá como cometido principal a selección de residuos textiles por composición e cores, procedendo ao seu envío aos centros recicladores para que sexan transformados en novas fibras textiles ou en produtos aislantes. Terá unha capacidade inicial para 3.000 toneladas ao ano, aínda que podería ser ampliable ata as 24.000.
Toda esa roupa que chegue será antes preclasificada, separando a que se atope en bo estado para reutilización e a que non será queimada, será valorizada enerxéticamente, evitando que acaben enterradas soterradas nos vertedoiros. Ademais, dende Sogama recuperarán tamén todos aqueles residuos textiles que aínda chegan ao complexo de Cerceda mezclados na fracción resto e que representan casi un 7% do total. En canto a mano de obra, cando funcione, na súa capacidade máxima, está previsto que sexan 62 os empregados directamente neste novo servicio, incluindo transporte interno, limpeza e mantemento e dando prioridade ás persoas con discapacidade ou en risco de exclusión. As dúas primeiras fases do proceso dependerán únicamente deles. Primeiro, abrirán as bolsas recibidas no complexo e abrirán os elementos incompatibles e serán retirados para residuos urbanos. Estes materiales serán convertidos en combustible para a planta de enerxía de Sogama, trasladados ao vertedero ou a un xestor externo, segundo o seu tipo, xa irá na segunda fase. Toda aquela roupa que se poda reutilizar se dividirá logo entre as que xa están lista ou a que hai que aínda retirar botóns, cremalleiras, gomas ou pegatinas, etc. Por último, rematamos co tempo. Mañán, mércores, Galicia volveremos a quedar afectada por unha fronte activa asociada ás baixas presións situadas no oeste de Irlanda. Esta fronte vai atravesar Galicia na segunda mitade do día, especialmente polo que teremos ceos con intervalos anubrados ou con máis nubes. A medida que transcurra a xornada, nubes que entrarán polo oeste da comunidade e pola tarde traerán ademais chuvia que se estenderá por toda Galicia, chuvia xeralizada e localmente forte. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas continuarán sin cambios significativos. Os ventos soprarán de oeste-suroeste moderados en xeral. Co tempo rematamos hoxe o informativo, como sempre. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.